Neste museo que podemos atopar é unha escolma de traxes e obxetos que salvagardan a tradición do entroido en Galicia. Temos un corredor neste no que eu me atopo que fala de todo o ciclo do entroido, o leiro, o fareleiro, dicir, todas as etapas, e logo temos máis de 20 traxes que falan das diferentes realidades que hai en Galicia alrededor da festa do entroido. As actividades o que buscan é facer un museo máis dinámico. A veces os museos son un pouco estáticos e parece que se a xente non ven ao museo, o museo non ten vida. E as actividades o que buscan é facer un museo moito máis dinámico, que a xente, esas actividades ou ese museo poida trascender cara fora e que a xente teña un interés en vir e aprender, máis alá de simplemente chegar aquí e mirar o que hai, sino que sea algo máis dinámico, algo máis pedagóxico igual. Nesta nova etapa buscamos abrir o museo a todo o mundo, entre toda esa xente tamén facer máis un museo máis cercano a todas as idades, en especial a todos os nenos. Por eso, dende o principio, xa pensamos neles para facer certas actividades. Queremos dar a coñecer todos os entroidos de Galicia, chegar a contactar con todos estes entroidos e comezar a elaborar un arquivo auditivo para que todas esas vivenzas que o mellor están empezando a quedar asolagadas polo tempo poidan perdurar con todos nós en forma de audio. Pois é necesario que cando se vaya a un entroido se sumerxe aún de todas as actividades, de toda a tradición que ten esa zona e, sobre todo, moitísimo respeto hacia o pobo, hacia os traxes e hacia toda esa xente que organiza con toda a súa ilusión o entroido durante todo o ano.